Está lanzado, Poli está lanzado. Me gustaría que o Partido Popular e o seu portavoz, cuando menos, foran respetuosos con un organismo como a Confederación Hidrográfica de Miño-Sil. Por que digo isto? Porque supoño que a propia organización a que lle corresponde falar e emitir os seus informes ou a súa autorización a través dos seus técnicos. E creo que non é cuestión de que fale a Confederación pola boca do Partido Popular. Por tanto, o único que pide é que esperen que se emitan esos informes y luego pues tenemos ocasión de contrastar ideas. El alcalde hacía referencia también a las acusaciones de que la zona podría ser inundable y a la necesidad de construir este nuevo restaurante. A cuota é moito máis baixa a de enfrente que esa, por tanto non ten por que ser inundable. E se é necesario ou non é necesario, bueno, é unha opinión. Nós creemos que en este momento se están tomando decisións importantes como a da pasarela en Oira para que de alguna maneira pois melloren todo o que ese espacio precioso que temos alrededor deste río, que cada vez ten máis afluencia de visitantes, de ciudadanos de Ourense que disfrutan desos paseos, desos paisaxes. Cualquier outro equipamento, cualquier outro servicio que poñamos, eu creo que vai ser beneficioso.